O Concello de Boiro reforza o servizo de protección civil grazas a unha subvención da Deputación da Coruña. O obxectivo é mellorar os medios cos que contan os voluntarios para atender emerxencias e colaborar en dispositivos de seguridade. O Concello de Boiro recibiu unha achega da Deputación da Coruña de máis de 10.000 euros destinada á compra de novo material para o Servizo de Protección Civil. Con esta subvención adquiriuse roupa de emerxencias, camillas plegables, lanternas e unha cámara térmica, equipamento que facilitará o traballo dos voluntarios nas súas tarefas habituais, dende a atención en accidentes ata o apoio en probas deportivas ou eventos multitudinarios. Acabamos de recibir dúas subvencións da Deputación da Coruña para protección civil. A primeira subvención é para roupa de emerxencia, para dotar a todo o persoal que temos en protección civil desa roupa para ir protegidos das inclemencias e fluorescentes para tema de visibilidade e outra é de material para uso de emerxencias, non? Estamos falando de camillas portátiles, tamén estamos falando de linternas e estamos falando tamén, importantísimo, a cámara térmica para o tema dos incendios e tamén que sirve para o tema de búsqueda de persoas, non? O alcalde José Ramón Romero visitou a base de Protección Civil para coñecer o novo material e destacou a importancia de reforzar os servizos que se prestan á cidadanía. Na actualidade, o servizo conta cunha vintena de voluntarios que colaboran en emerxencias de todo tipo, tanto no municipio como noutros concellos da comarca, en coordinación co 112 e as forzas de seguridade. Darlles gracias á Diputación un ano máis, porque conta cos concellos como o noso, que temos servicio de emerxencia, neste caso protección civil, un servicio profesionalizado que temos aquí no concello, e bueno, e a verdade que, bueno, é unhas subvencións que nos veñen moi ben para este servicio, non? Dende o Concello de Boiro aseguran que seguirán apoiando o traballo dos voluntarios de Protección Civil, un servizo esencial para garantir a seguridade da veciñanza.